Bueno, moi boas tardes. Estamos dicindo que xa estamos in the air, xa podemos empezar esta palestra. Quero empezar, evidentemente, dando vos as gracias por asistir, bueno, a esta pequena palestra neste día de sol, dos últimos días que nos agasalla o verán, e por eso aínda con máis valor, non, que esteades aquí con nos. A palestra leva o título de Especulación ou cidade, o proxecto das percebeiras en Labañou, e digo que é unha pequena palestra, xa non só pola duración que vai ter, que agardemos que sexa curta e informativa e produtiva, senón tamén pequena, porque é un foro pequeno, destinado fundamentalmente a anunciar que iniciamos un proceso de traballo cooperativo, colaborativo, ao que estades convidados e convidadas, por suposto, que agardemos que dea os seus froitos. Estou ben acompañada, teño por un lado a Xiao Varela, que foi concelleiro de Rexeneración Urbana no pasado mandato e sigue sendo concelleiro da Marea Atlántica no pleno. Teño por outro lado a Xan Xove, tamén familiar para moitos de nós polo seu activismo en múltiples loitas, e eu creo que é importante neste caso como veciño do barrio. Como vos dicía, aquí se inicia un proceso de traballo dentro e fora do Concello, ao que estades convidados, dende logo, se queredes participar, sodes benvidos e benvidas, e nese caso teríades que poñervos en contacto vía web da Marea Atlántica no email hola@mareaatlántica.org. O caso de Percebeiras e o caso de Labañou, do barrio de Labañou, está despertando preocupación xa non só entre os veciños e veciñas do barrio, senón a nivel de cidade, dende que o pasado mes de agosto, en agosto deste ano, se lle dá luz verde en Xunta de Goberno Local ao proceso de tramitación ambiental e, polo tanto, se lle dan pasos firmes a un plan de desenvolvemento urbanístico que, dende logo, pois ten moitos puntos de vista dende os que pode ser criticado. Con isto, o que se evidencia que cambian de vez as políticas urbanísticas que se levaron a cabo dende o pasado mandato, dende o goberno da Marea Atlántica, ata as que se levan a cabo dende este novo goberno. O que observamos é que volve un urbanismo centrado na promoción inmobiliaria entendida como un mercado de compra-venda e se deixan a marxe pois esas políticas que eu creo que foron os principios rectores das políticas urbanísticas durante o mandato da Marea Atlántica. Se daquela entendimos o urbanismo como un proceso de rexeneración urbana, de cuidado dos barrios, de cuidado da cidade, centrando na rexeneración e centrado tamén na rehabilitación, na mellora da calidade da edificación, pero tamén na mellora do espazo público. Se daquela nos dedicamos tamén a resolver problemas urbanísticos herdados do pasado, con enormes consecuencias para a cidade, para as familias e mesmo para o Concello, que seguimos pagando hoxe en día. E poño dous exemplos, un deles de moita actualidade, o Conde de Fenosa, e por outro lado, toda a problemática do ofimático e o drama que revestiu para tantísima xente. Se daquela o urbanismo se entendía como un xeito de mellorar a calidade de vida das persoas, o que observamos é que volve o urbanismo do pelotazo, volve o urbanismo de seguir construindo vivendas malia ter 20.000 vivendas baleiras, que volve o urbanismo de seguir impulsando promocións na cidade mentres os barrios siguen adolecendo das necesidades máis básicas, que volve o urbanismo especulativo, o urbanismo da compravenda, que non resolve os problemas do aluguer e os problemas que están afrontando moitas familias para facer fronte ás súas necesidades habitacionais, que volve o urbanismo de encher os petos duns poucos vendendo vivendas con vistas ao mar, mentres continúa a precariedade de tantas outras persoas. En Labañou, na parcela de Percebeiras, está previsto construir 12 bloques de vivendas, 371 vivendas de entre 8 e 14 alturas e cunha ocupación do solo dun 70%. Entendemos que este é un modelo caduco, absolutamente, que xa danou a cidade, que xa tivo moitísimas repercusións que, ademais, son irreversibles.
volve este modelo de urbanismo precisamente nun contexto de emerxencia habitacional, nun contexto de emerxencia sanitaria, onde creemos que precisamente unha das cousas que quedaron claras foron a importancia dos espazos libres, das zonas verdes, da calidade de vida dos barrios, e volve tamén nun contexto de emerxencia climática, onde debería estar clarísimo que ese tipo de desenvolvementos urbanísticos forman parte do pasado. Nos entendemos que o que pase en Lavañou, por suposto, afecta ao barrio de Lavañou, pero afecta tamén a toda a cidade. A unha cidade xa enormemente maltratada pola perspectiva urbanística das últimas décadas e de maneira moi especial ese urbanismo socialista durante o vazquismo que tanto dano fixo e que vemos tan difícil de correxir a posteriori. Creemos que ten importancia tamén a nivel de cidade porque hai outros puntos na cidade que corren o risco de chegar á mesma sorte. Non? Estamos pensando, por exemplo, na zona de Oza e a Xuvia, estamos pensando na zona da Cidade Bella, estamos pensando na zona de Dormideiras e Agra de San Amaro, no Portiño e efectivamente creemos que é un modelo moi cuestionable e que ten repercusións duradeiras, irreversibles globais para a cidade. Un poquinho neste contexto, centrado este asunto, quero pasarlles xa a palabra a dúas persoas que son moi boas coñecedoras desta cuestión. Por un lado, a Xanxove, que o coñece dende o territorio, como veciño do barrio, que nos pode explicar un poquinho como se percibe a situación dende ali e cales crexan, dende o teu punto de vista, que poden ser as principais repercusións deste proxecto, e despois, posteriormente, lle pasarei a palabra a Xiao Varela para que nos conte dende o punto de vista urbanístico cales son as súas consideracións respecto ao proxecto. Entonces, dende o meu punto de vista, eu pecho aquí e apago o micro para que podáis falar tranquilamente. Moitas gracias. Ben, gracias María, non sei se se escoita ben. Escoítase? Sí? Bueno, moitas gracias por terme convidado a este pequeno acto. Realmente é ben interesante e necesario tratar este tema porque efectivamente, como xa dixo María, este é un tema que, aínda que afecta directamente á veciñanza, indirectamente afecta a toda a cidadanía da Coruña, pois hai que ter en conta que este espazo baleiro, esta leira, este lugar libre, é, digamos, o lugar máis grande, disponible, que ten a cidade agora mesmo xusto diante do mar e con vistas abertas a Torre de Hércules, co cal é un problema que afecta máis alá da veciñanza. Eu neste momento, efectivamente, son veciño, aínda que en realidade eu son da Agra do Orzán, levo un lustro vivindo aquí felizmente no barrio de San Roque da Fora, aquí xusto moi cerca do mar, a carón desta leira que lle chaman os veciños a leira, chamada Solar por quen quere especular. Eu prefiro chamarlle zona libre, zona verde, chamade como que irades. Efectivamente, son un pequeno afectado máis indirecto porque vivo aquí ao lado, e son da Asociación de Veciños, pero quero primeiramente aclarar que eu non falo en nome da Asociación de Veciños, aínda que sí que é certo que informalmente nos estamos xuntando na Asociación de Veciños un grupo cada vez máis numeroso de persoas que estamos realmente preocupadas pola situación dese lugar. Eu, como xa levo vivindo aquí uns cantos anos, vos quero convidar un pouco a que mentalmente fagamos un pequeno percorrido por este bairro, porque todo o mundo tenga pasado, aínda que fora polo paseo marítimo ata o Millennium, pasando e vendo ese un pouco discontinuidade dos edificios, como dixo algún arquitecto nalgún proxecto, dos edificios enormes, outros baixiños, unhas vivendas sociais, a dereita todo o océano aberto. Ben, bueno, un pouco para non estenderme moito a historia deste barrio, comeza un pouco co un barrio de mariñeiros e mariñeiras, xente que se dedicaba á pesca, que vivía a carón do mar a fines do século XIX, a principios do século XX, e que unha vez que vai medrando a cidade e vai avanzando o século XX, bueno, pois aquelo se vai convertindo nunha zona de chegada, de aluvión, de xente migrante de outras zonas da Coruña. Prácticamente as primeiras vivendas, digamos,
sociais que se fan ali, as casas de Santa Llana, fanse nos anos 50, inmediatamente despois ven o grupo de María Pita, despois, bueno, pois xa unha eclosión, digamos, urbanística que todos e todas coñecemos, que nos anos 60 e 70, incluso chegando aos 80, que por desgracia conformaron a nosa cidade tal como a coñecemos, ese urbanismo do que falaba María, de darlle prioridade á construcción de pisos, e donde o urbanismo prácticamente era dispoñer o mellor postor, o terreo disponible para crear pisos sin pensar absolutamente en ninguna das repercusións da veciñanza próxima e, por suposto, e unha das cousas máis importantes, sin nunca darlle voz a esa veciñanza para digamos, pensar nas súas necesidades e pensar no que precisaban en cada momento. Mentalmente vos convido, por exemplo, cando vamos polo paseo marítimo, é que este me parece tamén un lugar interesante. Cando vamos polo paseo marítimo, sabedes que hai un bloque Cor Chocolate que chama a xente, chamalle a Ferradura, é un edificio semicircular, e non sei se vos dechedes conta ou vos percatachedes desta curiosidade deste edificio. Este edificio está feito totalmente de costas ao mar. É un edificio que está xusto enfrente ás vistas de toda a bahía da Torre de Hércules e, sin embargo, o edificio da Ferradura, das vivendas sociais da Ferradura, está feito totalmente de costas ao mar. Non sei se vos dades conta, seguramente moitas de vos, se non convido vos a pasar por aí e que botedes un ollo para isto. Con isto, simplemente quero facer unha pequena reflexión. Agora parece que os pisos con vistas ao mar teñen un enorme valor e por eso a especulación xira ao redor dos pisos que miran ao mar. Sen embargo, o curioso é que durante moito tempo vivir en Lavañou estaba considerado vivir nunha zona fría, exposta ao nordés, e unha zona de baixa calidade, e unha zona onde ninguén querría vivir, posto que realmente era unha zona exposta ao mar. Outro exemplo curioso, e isto, bueno, probablemente xa o podría falar moito máis que a min, son as propias casas da Mariña da Coruña, verdadeiro símbolo da Coruña, pero que, sin embargo, a entrada principal a elas están pola rúa Rego de Auga. A entrada principal deses edificios non é a que dá, digamos, ao mar ou ao Parrote, senón a que dá ao interior. O Instituto Eusebio da Guardia, pois é outro exemplo desta construción da Coruña sempre de costas ao mar. Con isto, que é unha pequena anécdota introductoria que vos quero levar a reflexionar, simplemente quero falar das diferentes modas que houbo ou diferentes maneiras de entender as ventaxas ou, digamos, as partes máis productivas ou máis enriquecedoras dos diferentes edificios ou dos diferentes lugares donde se vive. Bueno, non me quero estender moito con isto. O barrio foi medrando cada vez máis, cubrindo ocos, un pouco caóticamente, un pouco aquí, un pouco ali, e no medio quedou esta leira inmensa, con vistas ao mar, que está xusto diante da avenida de Lavañou, entre Padre Rubinos e o grupo de vivendas de María Pita. Insisto que o que conecta todo o que estou dicindo e que é importantísimo é que en ningún momento se lle pregunta á veciñanza que quere facer aí. De feito, é paradóxico o tema que vos decía antes das diferentes modas, porque isto dá lugar á especulación. Hoxe en día, vivir nunha vivenda con vistas ao mar pois é unha cousa considerada de luxo, de alto standing, e por eso pois realmente inténtase pois véndense as vistas ao mar, prácticamente absolutamente nada máis. O único interesante dai non é a repercusión que teña na veciñanza, non é se mellora o barrio, non é se hai servicios para toda a xente que vive aí, non. É canto podo sacar polos pisos que viran directamente ao mar. É o único que lle interesa aos predadores urbanísticos, é o único que lle interesa a Metrobacesa, e, por desgracia, encontra como Cicerón a Xunta de Goberno do Concello da Coruña que aproba ese desenvolvemento urbanístico. Levamos 20 anos vendo como se especula con un espazo libre chantado no medio entre Lavañou e San Roque da Fora, e vemos como se especula constantemente como facer máis vivendas, como facer o edificio máis alto, como facer o edificio un pouco menos alto que non se note, pero que os beneficios sempre sexan astronómicos, sen preguntarlle nunca á cidadanía ou veciñanza o que necesitan. Por certo, unha nota ao marxe. O primeiro proxecto que había aí era unha escola no ano 1985. Tamén como recordatorio para algunhas persoas que dan isto como algo que é irreversible, que xa non se pode deter, que non queda máis remedio que facer esas vivendas, que facer esa promoción especuladora, que facer esa promoción de vivendas de luxo e vender a nosa paisaxe, as vistas ao mar e asombrar as vivendas do redor,
digamos, ao maior postor. Non é así. De feito, durante décadas, o uso esperado, digamos, de ese lugar cambiou. Aínda así, a pregunta é obvia. Por que temos que apandar con unha decisión levada a cabo fai 30 anos nun lugar onde absolutamente nada se fixo aparte de especular? Especular no sentido de proxectar, imaginar un enorme beneficio, pero absolutamente nada máis. É o paradigma total da especulación, o que está acontecendo, digamos, na leira. Prefiro chamarlle leira a solar das percebeiras, porque incluso, claro, o propio nome das percebeiras quedou daquel proxecto tremendo de 35 alturas do ano 2002 con forma de percebe, unha ocurrencia como outra calquera que lle deu nome ao lugar. A xente dali chamalle a leira, é un lugar onde se reúne a veciñanza, por exemplo, para facer as lumeiradas de San Xoán, a pasear os cans, a esparcirse, a ler ou o que lles apeteza. Para a xente do barrio realmente ten moito máis significado ese lugar que a infografía e o proxecto nun plano que con forma de percebe e a ocurrencia daquel ano. Está ben que lle chamemos as percebeiras, pero en realidade, bueno, poderíamos dar moito calquer outro nome. Ni siquiera para o nome se contou co veciñanza, quero decir, ata para poñerlle o nome se lle puxo do proxecto urbanístico do momento naquel momento. Ben, aquí hai unha cousa falando con toda a veciñanza que é bastante dramática e é a sensación, o falso dilema creado entre pisos de luxo ou, digamos, campo de ratas. E isto sí que é algo que vos convido á reflexión, porque é unha manipulación bastante pouco sutil, pero que funciona a moitos niveis. Parece, seguramente polo que indicou María antes, que aquí o urbanismo está considerado construir bloques de pisos, ese urbanismo da Coruña. Históricamente urbanizar significa abrir unha rúa para construir pisos. Esa é urbanizar. Na Coruña ten ese significado. Non é proxectar coa cidadanía un espacio máis amable, un espacio de integración, un espacio... Non, eso é unha ocurrencia de xente, digamos, de outros tempos. Pero o urbanismo na Coruña todo o mundo sabe o que é. De feito, este falso dilema a min personalmente preocúpame que nunha parte da veciñanza poido ter calado, no sentido de que, aínda que a xente está en contra dos edificios, realmente, ante a falsa tesitura de que este o campo como este abandonado ou unhos edificios que limpen o lugar, prefiren os edificios que limpen o lugar. Insisto, é un falso dilema de libro. E que o faga unha promotora especuladora de vivenda, podes entender. Pero o Concello da Coruña, a institución que debe velar polo público, que debe velar polo espazo público, pola calidade de vida dos veciños e das veciñas, polas súas necesidades, a institución non debería xamais ser a promotora, digamos, desta especulación e deste falso dilema onde parece que todo se reduce a pois ou hai un campo de ratas ou hai uns bloques de pisos de 14 alturas. Si queres podemos negocialo ata 12, ata 10 ou ata 11, o cal tamén é outro falso dilema. Ou seja, eu planto che aquí isto e negocia comigo o que che pareza. Ben, isto a min preocupa, me penso que desde grupos políticos, desde outro tipo de asociacións, incluída a Asociación de Veciños, deberíase ter moi claro que existen outras alternativas. Despois de min vai falar Xeo Varela, que realmente, desde un punto de vista técnico, ten moito maior coñecemento da situación técnica e legal, digamos, dese lugar. Pero, bueno, despois de consultados diferentes persoas especializadas na materia, pois todo o mundo está de acordo e ve que, salvo, digamos, cuestións técnicas e salvo cuestións pois que se teñen que amañar, eso é obvio, se a institución do Concello da Coruña quixera modificar o planeamento, quixera idear, xuntarse aos veciños, pensar en algo que realmente non fora esa promoción de vivendas, podería facelo. Podería facelo e podería modificar, se houbera acordo amplo do Concello, incluso o pexón para darlle unha saída diferente a ese lugar. Eu creo que a maioría da veciñanza de Lavañou, de San Roque da Fora e daqui das proximidades, pois eu creo que o ten moi claro. Non quere que se faga un mamotreto diante mesmo do mar. Parece pois casi
Bueno, pois eso, unha maneira que roza o insultante de vender un patrimonio que agora mesmo un patrimonio de todo o mundo, sexa a paisaxe, sexa o medio ambiente, sexa a posibilidade de ter un espazo amplo. Eu digo vos que non son veciño de Lavañou, pero sí son veciño da Agra do Orzán. E sei o que é perfectamente vivir nunha aglomeración de vivendas cunha densidade poboacional inmensa e non ter ni siquiera a posibilidade de ter unha zona verde, que a única praza da Agra do Orzán, como sabemos, é a Praza das Conchiñas, porque un promotor foi máis estafador que outros e quedou ali aquel solar que acabou como praza. Pero realmente eu sei e moita xente da Coruña sabe o que é realmente ni siquiera ter a oportunidade de poder decidir que se fai aí, se fai unha zona aberta, un parque, outro tipo de equipamento público segundo as necesidades do barrio. Bueno, pois todo isto que moitas das persoas que poidan estar neste vídeo sexan da Coruña o poidan ter vivido, pois é o que se está intentando agora evitar neste espazo libre que quedou en Lavañou. Por eso eu vou rematando tamén. Quero convidar a todo mundo que tome unha posición neste tema, que non dé o tema por, digamos, por inevitable, que non se crea, digamos, a propaganda da promotora apoiada polo Concello da Coruña, lamentablemente, e que vexa realmente que estamos aínda nun momento de mudar a lei para mellorar a posibilidade e as propostas que poida haber aí. Xa vexo que María está facendo un aceno como que me estou pasando moito, entón voulle dar a palabra a Xiao e nada, eso. Vos convido a todos e todas a que tomedes posición, a que consultedes, que vos acheguedes ao barrio para ver realmente as posibilidades que temos aquí de facer un Lavañou mellor para todo o mundo. Vale. Facía un aceno, Xan, porque te perdimos durante un momentiño. Sí. Vale, disculpa. Entonces dixen, oh, pánico. Agora Bueno, se está, agora xa, se ve. agora escoitase che ben, sí. Xa, paso a palabra e eu desconecto o micro tamén para que fales con calma. Grazas, María. Grazas a todas e a todos os que nos estáis seguindo. Bueno, grazas tamén a xente da Marea Atlántica que organizou este evento, que eu creo que é máis que necesario, non? Vou intentar complementar un poquinho o que xa expuxéstedes. Eu creo que fixéstedes unha exposición xeral perfecta. Bueno, vou intentar introducir algún dato máis técnico e concreto, intentando non ser moi, o sea, non extenderme demasiado, pero eu creo que sí que é importante que compartamos e socialicemos unha serie de información, sobre todo tendo en conta e fiando o que decía o Xan, de que sí que creo que é posible que a senda que hai plantexada agora mesmo polo goberno local, o actual goberno local, mude, non? Eu creo que hai un histórico que temos que coñecer e vou a dar 3 datas que creo que son claves, pero tamén hai unha serie de condicionantes e criterios que sucederon no último mandato no da Marea Atlántica e despois, neste ano que levamos de goberno socialista, que eu creo que dan argumentos para que as cousas foran de outra maneira, non? E eu creo que eso é o que quería compartir hoxe convosco. Con respecto histórico, porque é importantísimo saber de onde vimos, lógicamente, para saber hacia onde imos. Bueno, xa comentou algún dato importante. Hai 3 datas claves no proceso das percebeiras, que son, por un lado, no 1985, co plan, que teñen que ver cos últimos 3 plans que houve na cidade, non? O do 85, como decía Xan, consideraba que a parcela tiña que estar dirixida esencialmente a equipamento escolar. Naquel momento, efectivamente, esa parcela estaba prevista que se destinara a equipamento escolar. Bueno, pois no plan do 98, no nefasto plan do 1998, se cambia a clasificación de esa parcela e se pasa de equipamento escolar a residencial e se introduce unha edificabilidade de 37.300 30.700 metros, ¿no? Aproximadamente 300 vivendas, por falar en vivendas, ¿no? Bueno, como veredes, isto é unha decisión discrecional por parte dos gobernantes daquela que introducen esa edificabilidade na parcela cando
seguía sendo monte e antes era un equipamento escolar. Bueno, pois, aínda a cousa empeora, porque efectivamente no plan do 2013, o que temos vixente, que se aproba inicialmente no 2009, e se aproba, non os quenzamos, cos votos non só do PSOE, sino tamén do Bloque Nacionalista Galego, se aproba definitivamente cos votos do Bloque Nacionalista Galego tamén. Bueno, creo que é importante tamén saber quen toma as decisións para que sexa coherente con elas. Bueno, pois esa edificabilidade non só non se reduce, sino que aumenta. E pasa a 50.000, máis de 50.000 metros cuadrados, o que é un aumento dun 60%, máis dun 60%. Bueno, pois, cando, bueno, toda a lógica diría que eso tiña que mudar para reducir a edificabilidade, pois, ao contrario, non? Se aumenta a edificabilidade naquel momento. E na aprobación definitiva que se produce co goberno do Partido Popular no 2013, ese o plan que nos recibimos cando entramos no Concello, a edificabilidade aumenta aínda máis porque se introduce metros cuadrados de terciario, de comercial, hasta 60.000 metros. O sea, nunha parcela que tiña pouco menos de 40.000 metros, un sector que tiña pouco menos de 40.000 metros, se introducen hasta 60.000 metros cuadrados de edificabilidade. É unha edificabilidade enorme para unha parcela como esta, derivada efectivamente pois dos intereses que podía ter edificar edificios en altura no borde litoral, non? En primeira línea de costa. Bueno, pois este é o contexto no que nos encontramos ao chegar ao goberno municipal. Bueno, cando chegamos ao goberno municipal no 2015, dixemos por activa e por pasiva que non estábamos de acordo co plan xeral vixente naquel momento, porque entendíamos que era un plan moi denso, que ademais plantexaba moitísimas vivendas, o sea, miles de novas vivendas nunha cidade que levaba 10 anos estancada poboacionalmente e que ademais tiña, como decía María, pois máis de 20.000 ou casi 20.000 vivendas baleiras, non? Naquel momento. Bueno, entendíamos que a liña tiña que ser outra, tiña que ser a de regeneración urbana e por eso, bueno, se creou unha concellería específica dirixida hacia a regeneración urbana da cidade, que tivo que enfrentarse, por outro lado, con este tipo de desenvolvementos, e non só co das percebeiras, como decía María, sino toda unha serie de desenvolvementos diseminados pola costa, pois que iban na mesma dirección. Pois dende o Portiño, a Maestranza, pasando polo plan especial da Torre de Hércules, Sagrada de San Amaro, ou as Xubias, e, por suposto, o Porto, onde había, como sabedes, plantexado casi 4.000 novas vivendas, non? Bueno, ese foi o contexto no que nos tivemos que mover, con un plan, como vos digo, que tiña unha vixencia absoluta, porque fora aprobada 2 anos antes de entrar nós no goberno. Ese era un contexto importante e, por outro lado, que sabíamos que non tiñamos un apoio plenario para facer unha modificación dese plan. Por lo tanto, o plan estaba vixente e, ademais, non podíamos levar ninguna modificación deste calado ou deste tipo ao pleno porque sabíamos que caería e, por lo tanto, debilitaría a posición, non, de protección do borde litoral. Entón, o que fixemos foi abrir unha negociación, un diálogo cos promotores do suelo, que, por certo, tamén eu creo que é importante que poñamos en evidencia que non foron os mesmos en todo o proceso, porque detrás deste suelo non estamos falando de promotores calquera, sino de fondos de investimento. Este suelo chegou a ser de Blackstone cando o Banco Popular pois finiquita, non? Efectivamente, agora hai unha empresa que está xestionando este suelo e con ela dialogamos sobre o mesmo. Sempre fomos moi claros con eles e lles dixemos que sabíamos que había un plan en vigor, pero ao mesmo tempo que non estábamos de acordo con este desenvolvemento e que íbamos a ser moi críticos con calqueira paso que se dera, o sea, críticos no sentido de moi exixentes e radicalmente, o sea, escrupulosos a hora de cumprir a normativa, en vigor, etc. Bueno, neste proceso se produce un feito que é tremendamente importante de cara ao futuro do desenvolvemento e é que ante o incumplimento de plazos por parte dos propietarios no 2017 caducamos o procedimento.
nos caducamos o procedemento de aprobación do plan especial porque incumplen plazos a requerimentos que se lle fan dende o propio Concello. Bueno, ese é un momento moi importante, figura no expediente, porque debilita de alguma maneira a posición dos propietarios porque eles incumpliron os seus deberes, non? Isto sin ter en conta que os deberes de urbanización foran incumplidos sistemáticamente durante os 20 anos anteriores, vale? Porque dende o 1998, no que aparece por primeira vez a edificabilidade, hasta o 2009, os promotores incumpliron os seus deberes de urbanización porque a responsabilidade era exclusiva deles, porque o sistema era compensación. É certo que despois se cambia o sistema e se introduce tamén ao Concello como responsable de promoción dos terreos, pero eso non exime aos propietarios da súa responsabilidade. Por lo tanto, na responsabilidade dos propietarios nos seus deberes, eu creo que hai un criterio moi importante para que o Concello puidese, de alguna maneira, revisar a ordenación deste suelo sin ter que asumir responsabilidades, non? sobre o mesmo, sobre a ordenación. Isto é o histórico e, de alguma maneira, o que se fixo no pasado mandato. Pero, ante o futuro, e insisto, e xa vou rematando, da oportunidade que hai con respecto á revisión desta ordenación e de que cambie, ¿no?, o futuro previsto para esta parcela, bueno, pois hai distintos argumentos. Por un lado, hai unha lei do solo do 2016 que é supramunicipal, que está por encima da normativa municipal que foi aprobada despois, de alguma maneira, da entrada en vigor do Plan Xeral e, polo tanto, obliga a revisar ordenacións deste tipo e, ademais, marca a través das normas de aplicación directa que isto non é viable porque tapa a paisaxe, tapa a vista da lámina de auga, quer dizer que aí hai argumentos. máis alá, pois eso, do que comentábamos, pois da necesidade de regeneración urbana da cidade, pois de criterios medioambientais, da necesidade de maior cantidade de zonas verdes e espazos libres, non? E, sí, xa vou rematando, e, efectivamente, insisto, dos deberes dos propietarios. Xa remato, bueno, quizáis, eu creo que falar do caso de Percebeiras é tremendamente relevante, pero nos preocupa moito que estamos vendo en Percebeiras porque entendemos que se pode trasladar a outras partes da cidade e a outros suelos moi golosos tamén como é o do Porto. Por lo tanto, bueno, nos vamos a seguir facendo todo o que podamos dende o pleno da cidade para que este tipo de urbanismo non renaza, non? E de alguma maneira o borde litoral da cidade se protexa, que é o que entendemos que toca a estas alturas da película. Gracias. E perdón polo rollo. Bueno, o urbanismo sempre é unha materia densa. Si, imos ir acabando. A mí me gustaría, antes de acabar, facer un par de apuntamentos do que é o proxecto dende o punto de vista medioambiental. Vale. O primeiro que quero dicir é que se lle presta moita atención á afección paisaxística que ten o proxecto sobre o entorno, pero sobre todo en relación á Torre de Hércules, non? Que ademais é un aspecto que está regrado, que é normativo, entonces sí que dá lugar a moito debate e a moitas disquisicións incluso dos técnicos, non? Sobre se o proxecto vai impedir a vista da torre e viceversa. Dende logo que é un factor importante, pero me gustaría mencionar outros, non? En primeiro lugar, que o plan especial en sí, o proxecto que se prevé para Percebeiras, contradí todos os documentos estratéxicos da Coruña que teñen que ver coa visión da Coruña no futuro, con onde quere estar a Coruña no século XXI. Ten que contradí de maneira estrepitosa e calamitosa a estrategia de cambio climático, contradí a Axenda 2030 e os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, contradí a estrategia EIDUS, contradí a estrategia de infraestructura verde, porque Europa e o mundo e a modernidade van noutra dirección. E se está pedindo que teñamos en conta pois a produción de residuos, o aforro de recursos, o aforro enerxético, o ciclo da auga, a ocupación do solo, o mantemento da biodiversidade, e o proxecto vai en dirección oposta. A mí me gustaría sinalar que dentro de que a filosofía do proxecto en relación a ese metabolismo urbano, pois a materia, a enerxía, todo este tipo de cousas, non me vou estender. É importante, hai unha afección que me preocupa de maneira especial e é
a afección do solo, o sea, a ocupación do solo do 70%, vale? Que ten que ver co ciclo da auga, a cantidade de auga que se infiltra no chan, a cantidade de auga que vai á rede de pluviais, a cantidade de auga que vai á rede de saneamento, etcétera, etcétera. Ten que ver tamén coa biodiversidade. E aquí unha cuestión importante, máis alá de que ali haxa especies singulares, como pode ser o mosquitero musical ou calquera outra, moito máis importante é que ese proxecto exerce de barreira entre dous corredores ecolóxicos fundamentais e é que metámonos na cabeza que as especies, os seres vivos, para poder sobrevivir necesitan moverse, como necesitamos nós tamén. Entonces, ese proxecto se ubica facendo de barreira entre dúas áreas e sabemos que son as xoias da coroa da Coruña, que é toda a área das Illas de San Pedro, Monte de San Pedro, declaradas, por certo, espazo protegido gracias á Marea Atlántica, e a outra xoia da coroa que é a zona litoral da Torre, Punta Herminia, e que están conectadas a través dun corredor ecolóxico, vale? Entonces, sí que me gustaría destacar de que, aparte das afeccións medioambientais, ten unha afección directa na calidade de vida da veciñanza, non? E realmente esa ocupación do 70% dunha área libre que é das moi escasas da Coruña, e temos que decirlo así, das moi escasas da Coruña, porque levamos sufrindo ese urbanismo durante décadas, pois non só é unha afección ao medio ambiente ou unha afección ecolóxica, senón que é unha afección tamén ás persoas e aos veciños e veciñas xa non só de Lavañón, senón da cidade da Coruña. Vale. Non digo nada máis, sí que me gustaría pechar insistindo en que esta pequena palestra dá inicio a un proceso de traballo que queremos que sexa aberto, queremos que vos sintades convidados e convidadas, queremos seguir traballando xuntos e queremos concederlle a este proxecto a importancia que merece, importancia polo seu impacto e pola súa irreversibilidade, e é unha cuestión importante da que na Coruña sabemos moito. Así que nada máis, moitísimas gracias a todos e a todas por estar aí, como sempre, e agardamos vernos moi pronto. Moitas gracias. Gracias a todas.